Hay quien di que todo que nos acontece está asinalado de antemán, que andamos por camiños mallados. Cada quien vai polo seu que irá que non, coma se o levase un anxo ou unha meiga. Eu non creo tal cousa. Un día falei desto con Lelo. Estábamos arrimados á orela da ponte, mirando para o río. Os muxiricos rebulían na tona da auga. E logo as cousas non pasan porque teñen que pasar? Díxome. Aledeime de que Lelo cavilase. A xente que non fai traballar o miolo deberíase anagar e ir polo monte en riba de catro patas. As máis delas podemos gobernalas. E acontecerán segundo nos que iramos, contesteille. Depende de min, poño por caso, que me chimpe un non agora mesmo da ponte en baixo. Lelo sorriu dándome a razón. Vim parar a casa do landeiro porque quixen. Certo é que algo empurroume, Manolito e a pedra que lle guindei, e meus pais, pero na derradeira naceu de min a idea de fuxir e trouxéronme as miñas pernas. Noutrora daríame vergoña andar a servir. Oxe non. Se ben se pensa, todos somos criados. Todos menos os que son amos. Hai xente de dúas castes. A que manda e a que é mandada. Levo aquí tan pouco tempo e cantas cousas novas. O landeiro merca e vende gando. É home forte, traballador, e polo mesmo gústalle que os demais traballen. Anda de feira en feira. Berra para falar con un como se estivese entre cuxos. Pero non é ruín. Ás veces ata conta algunha chuscada e cando se rí, axéxalle dende a boca un dente dourado. Ten 47 anos. Diz que estudiou para cura en Santiago e interrumpiu os latins para casar. Dalí a 4 meses morreu ya a muller e algunhas bellas antilorias rosman que foi un castigo do señor. Sabe que me dá por ler e tráeme libros. Teño xa 18. Algúns non os entendo ben. O mellor de todos, xa o repasei 4 veces, é o das memorias. O que fala nel ven ser un capitán chamado Smith, que conta todo o que lle pasou na guerra. Ata soñei con ele, pareceme que se o atopase no camiño, falaríalle. Tamén soño con Pachín, e con Lelo, e ata con Eladia. Entre Flora e Maiseu facemos case todo o traballo de fora. Na ceifa veñen xornaleiros. Eu síntome outro, máis forte, como se estivese chegando a home. A roupa vaime quedando pequena. Flora fíxome esquecer algo a Eladia. Aunque con Flora sinto unha cousa diferente. Ganas de abrazala ou darlle un lapote nas nádegas, como vai a veces o landeiro. Un día, no monte, puxémonos a enredar mentre esbotábamos molime no carro e non sei que me pasou. Vinlle as pernas ata a polpa e véuseme un trasviramento aos ollos e un rebulir no sangue que me fixeron tremer. Flora ten 20 anos. Sirve na casa do landeiro dende pequena. Dixéronme que durme algunhas noites con el. A xente sempre lle dá o peteiro. Tamén din que o amo non lle deixa ter mozo. Se eu fose grande, pero son un rapaz. E se lle digo algo, rise de min. Celia, miña irmá, venme ver cada tanto. Entrou un día no meu cuarto e tiven que bulir e agardar o caderno. Hai 3 domingos tamén veu meu pai. Falamos pouco. Díxome que o señor non os botara, pero coa condición de que eu non fose máis pola aldea. E en riba, subeunos a renda da casa. Manolito xa voltou. Ve dos dous ollos, pero quedoulle para sempre o sinal da testa. A min doume ver a meu pai tan serio. Outras veces tiñame contado contos e historias ledas de cando él era mozo, pero agora había entre nós unha pedra. O cantazo que lle guindei o neno do señor. Así e todo, se me falase doutra maneira, pediríalle perdón por terlle cuspido e por fuxir da casa. Pero todo quedou como estaba. Contoume que a madriña anda outra vez mal dos cadrís e que a mamai e máis a tía Carmen viránme ver a xiña. Cando xa se ía, deume un papel encartado que sacou do bulso da chaqueta. Era un sobre pequeno, verde, abrino. Unha carta de Lelo, a primeira carta que recibía na miña vida.
O meu amigo lembrouse de escribir, cun preu, non fixo como a Miguel. Pareceme que o sol arrayaba para min só, e que unha música de paxariños me rebulía no peito. Cantas cousas contaba Lelo. Tamén eu lle dixen moitas na resposta. Faleille da miña fuxida, de Manolito, de Flora. Atopei o fin onde baldeirar os meus desacogos, as angurias que me afrixen. Agora non falo comigo mesmo. Contolle a Lelo o meu amigo o que antes poñía no caderno. E a vida, mentre axa correo, ten para min outro cariz. O caderno darillo a Alberte, o sobriño do landeiro, que estudia en Santiago e diz que escribe libros. Debe ser algo tolo. Apañou un día no cuarto e non fai máis que pedirmo. Di que son as miñas memorias. Cousas do Alberte. Teñamos falado unha noite do capitán Smith e da súa andaina guerreira. Pero o caderno, aunque para min vale moito, non ten comparanza. Xuroume que non llo amosaría a ninguén. Que o leve.